Yolanda Díaz, coordinadora xeral de Esquerda Unida, boas tardes. Boas tardes. O adianto electoral en Galicia colleunos a vostedes en plena proposta desa alianza de formacións de esquerda. A nova formación que lidera Xosé Manuel Beiras propón unha coalición con vostedes, Compromiso por Galicia e máis BNG. Como ven a iniciativa? Bueno, como sabe vostede, Esquerda Unida xa adiantou que estábamos a favor dunha xiriza galega, dun frente contra a crise e, sobre todo, un frente popular que fora quen non de por en cuestión as graves consecuencias que a crise está tendo sobre os de abaixo, non? Esta é a nosa posición, estamos traballando na procura de conseguilo. E haberá que buscar puntos en común, aparte de do que decida cada organización en clave interna. Beiras fala do PP como inimigo común. Tamén o ven así? Sin dúbida, cando falamos de crear unha frente popular, o que queremos é combatir este trienio maldito, non, que lle estamos a chamar, que foi o peor mandato da historia da democracia do noso país e mesmo condenou a miseria a miles de homes e mulleres. Estamos perto de 300.000 persoas en desemprego en Galicia, máis de 100.000 persoas en ningún tipo de cobertura social. Estamos a falar dun presidente que dicía que iba a arranxar o paro en 45 días. Por lo tanto, a premura, o obxectivo vital é confluir dende a esquerda para combatir justamente estas políticas.